Ana Pontón participou na Xornada da Enerxía organizada polo BNG no Concello de Muras. A elección de Muras non é casual, senón que serve para poñer en valor a actuación do goberno municipal que lidera o alcalde nacionalista Manuel Requeijo e que usa os ingresos dos muiños eólicos do municipio para abaratar a factura da luz á veciñanza. Muras é o concello con máis aeroxeneradores de Galiza. Sino que temos un modelo enerxético distinto e unha concepción diferente de para que ten que servir o noso país e, sobre todo, que hai que acabar cunha situación que non é asumible e é que teñamos un espolio enerxético continuo e que por riba nos vendan eso como igualdade e como solidaridade. Vos pensade por un momento, non, que a enerxía é hoxe un dos grandes debates que hai no Estado e en todo o mundo, non? E sobre a enerxía, sobre a electricidade, hai abertos, reflexións que son importantes, reflexións nas que tamén estamos traballando desde o BNG.